O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia. Porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Conflito aberto entre as confrarías de Aguiño e de Ribeira pola titularidade dun banco marisqueiro que a Xunta de Galicia decretou como zona de libre marisqueo. A confraría de Rianxo viuse obrigada a pechar parte das súas concesións tan só unhas semanas despois do inicio da campaña debido á caída dos prezos. As 4 escolas de surf de Porto do Son decidiron unirse nunha única entidade para poder asumir as cotas exixidas por Costas pro uso das praias. A titularidade de parte do Banco Marisqueiro do Castro abriu un duro enfrontamento entre as confrarías de Ribeira e Aguiño. Ata o momento era este último o encargado da xestión desta concesión, rica en navalla e ameixa. Sen embargo, un informe emitido pola Xunta cataloga a zona como de libre marisqueo. Nós sempre traballamos nesa zona. Estamos falando do ano 73. Traballamos, coidamos, sembramos, vigilamos, é o noso pan que temos aí. Agora resulta que unhas medicións, como che digas, exhaustivas para nós, que fixeron que parece ser que só a nosa cofradía en toda a ría, por non decir en toda Galicia, chegamos aquí e están nos dicindo que aí que é libre marisqueo, non podemos consentilo. Ante a modificación do deslinde, os navalleiros de Ribeira comezaron a traballar na zona. Fixérono en xornadas anteriores, posto que esta mañá os mariscadores de Aguiño realizaron quendas de vigilancia para disuadir os produtores ribeirenses. Ayer por la mañana salí con mis compañeros en la lancha de la vigilancia, a primera hora a las 9, y llegó la lancha de la vigilancia de Ribeira y 4 embarcaciones de la Navaja fondearon en una zona en la que no se podía trabajar porque las marcas nuestras estaban por dentro de ellas y le dijimos amablemente que se fueran para afuera, que ahí que no podían trabajar. No hicieron caso omiso a lo que le dijimos, se pusieron a trabajar y el primer rana que bajó abajo de la embarcación Pías, al subir arriba con las primeras navajas en la mano, cogió y se burló de nosotros diciéndonos: «Vedes, estas navallas ahora son nosas». Que vengan gente de fuera que nunca trabajaron en estos bancos y que por encima del primer día que empiezan a trabajar se burlen directamente de nosotros. Entonces tuvimos una reunión ayer y decidimos prohibirles por lo menos que trabajen, que la administración tome cartas en el asunto, que hagan un estudio sobre el banco, que nos delimiten la zona de trabajo de la cofradía de Aguiño con el libre marisqueo, pero como tiene que estar, no como la han puesto ahí a dedo como ellos quieren. Dende o Pósito de Aguiño non entenden a decisión da Xunta a que acusan de crear un conflito onde non o había. Mesmo chegaron a contratar un informe topográfico independente para contrastar coas medicións efectuadas pola Administración. Por parte da Consellería parece que non hai un quen falar neste aspecto, que si hai unhas medicións, nós, por outro lado, fixemos unhas medicións a un topógrafo tamén oficial de renombre, e mirounolas e foi onde vimos o que pensábamos. Vimos que as medicións tan antiguas con marcacións visuais como había antes, que antes non había GPS nin aparatos tan sofisticados, varían, sempre varían un pouco. Entonces, o que non podes creer ante isto, que vimos que había variación entre nós e a Consellería, é que despois ainda por encima a Consellería nos entregou 3 documentos oficiales de 3 marcacións. Entonces, cal é que nos vale? Vale-nos a primeira, vale-nos a segunda, ou, por suposto, non nos vale a terceira, que foi a peor de todas. Entonces, que facemos? Deixar que todo siga avante, non? Polo momento, os mariscadores aguiñenses continuarán sen sair a faenar para seguir montando garda na zona do Carreiro, á espera de que a Administración rectifique.
Case un mes despois da apertura da campaña en Rianxo, a confraría optou por pechar a maior parte das súas concesións ante a caída dos prezos. A cotización da ameixa babosa, que nas primeiras xornadas viña alcanzando prezos bastante elevados, caeu en picado, obrigando o peche dos bancos. Pechamos o que a semana pasada, o jueves, o que as zonas de traballo da autorización de Rianxo polo tema dos precios, que baixaron moitísimo, e decideuse nunha xunta de cabildo, decideuse abrir o que é o río solo, sin babosa simbólica, que están collendo 2 kilos, como quen di, non é a especie principal que están collendo ahora, que máis ben é japónica, para intentar que a xente vaya traballando depois dun peche tan largo como foi do libre marisqueo, para que ganen un pouco o que se di un xornal para ir tirando estes meses, porque a día de hoxe ainda non se cobrou as axudas, que hasta junio, según din, que se van cobrar, a ver se é verdad, porque senón a xente así non é capaz a tirar para diante, e decidimos abrir o que é o río en ese aspecto. Dentro de 15 días vámoslo cerrar polo tema de que vese algunha cría e queremos deixar que crezca todo un tamaño comercial. E queremos, dentro de 15 días, vamos cerrar. Eso sí, non vamos a saber se vamos a abrir outras zonas ou non. A esta drástica caída dos prezos súmase a escaseza de cría que os mariscadores están a detectar nos seus bancos. A intención da confraría é encargar un estudo á Xunta para determinar as causas da ausencia de marisco, que podería estar motivada polo aumento das chuvias deste inverno. O que queremos facer é pedir un estudio que realicen un estudio de por que este ano o que é a semilla da babosa non agarrou nas autorizacións, e ninguna autorización. Porque estamos falando con viveiros que están ao lado noso nas nosas autorizacións e pasoulle o mesmo caso. Non lle agarrou o que é a semilla da babosa. E queremos que faga un estudio a ver de por que motivo a mellor non agarrou a babosa. Porque eles están capacitados para facer eses estudios, non nós. Un grupo de investigación da Universidade de Vigo foi o encargado de redactar os 3 informes dun estudo encargado polas organizacións de produtores e confrarías de toda a Ría de Arousa. Nunha xuntanza en Carril, os patróns maiores de todos os municipios pertencentes á ría coñeceron as conclusións deste encargo que se fixo en 2015. O recurso que temos non podemos extraer realmente como se fixo durante moitos anos, que é o reloj, o que está supoñendo un perxuicio importante para todas as cofradías da Ría de Arousa, unhas máis que outras, pero non só nas cofradías, sino tamén no bolsillo dos mariñeiros. Estamos falando de un recurso que por plomo hasta o ano 2006 se veu restringindo a súa extracción e que supuxo a partir dese ano un varapalo moi grande para as economías dos mariñeiros da Ría de Arousa. Durante o ano 2004 extraíronse 1045 toneladas de reloj, con precio medio diferente en varias cofradías, pero aproximadamente ese recurso que se sacou ese ano 2004 supuxo para as cofradías alrededor de 2 millóns de euros de ganancias de reloj solamente. O estudo conclúe que o consumo do reloj non representa, dende o punto de vista do seu contido en chumbo, un risco para a saúde. Pensamos, aínda que isto necesitamos aínda máis estudios para confirmalo, pensamos que ese reloj non constituye ningún peligro o seu consumo na alimentación. Esta conclusión extraese dun minucioso estudo no que se experimentou con camaróns e, dadas as diferenzas entre o sistema digestivo humano e o deste crustáceo, na actualidade están en proxecto estudos experimentais accidentais adicionais para corroborar esta hipótese. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Preto de 400 unidades edificatorias dos núcleos de Cabo de Cruz, Escarabote e Barraña veránse beneficiadas da reducción do deslinde litoral de 100 a 20 metros, no caso de que a demarcación de costas emita un ditame favorable á solicitude de regularización formulada polo Concello tras meses de exhaustivo traballo. Isto é unha boa noticia porque, ten visos de que tanto o pueblo, o núcleo de Cabo de Cruz, tanto o Corviño como o Campo, a Ribeira Grande e todas as zonas afectadas, Escarabote e Barraña,
pois hai visos de que estes expedientes pois salan adiante previsiblemente co informe favorable de Costas, non? A iniciativa parte da demarcación de Costas de Galicia, bueno, despois do proxecto presentado polo Concello, a recordar que o Concello fixo un traballo exhaustivo, que son 2 tomos dun volumen importante para 29 zonas de Boiro, onde se solicitaba ou ben a consolidación ou ben a ampliación de distintos núcleos. Na actualidade, estas edificacións e parcelas estaban afectadas pola Lei de Costas de 1988, xa que no momento da súa aprobación o Concello non realizou ningunha alegación para reducir a servidume nestes núcleos costeiros tradicionais. No seu momento, cando surgiu a Lei de Costas no ano 88, o Concello de Boiro non sabemos ben por qué non fixo ningún tipo de alegación a esa Lei de Costas, por pasiva ou por activa non se fixo nada, entonces, bueno, no seu momento o que había que facer alegacións, defender a situación de Escarabote, a situación de Cabo de Cruz e de Barraña como os núcleos tradicionais do entorno costeiro de galego, que ten unhas características especiales. Sabemos que o urbanismo costeiro ten unhas características históricas que están vinculadas á nosa economía, ao noso desenvolvemento, que teñen que ver ca pesca, e, polo tanto, nos considerábamos que ten que ter en Madrid un tratamento especial. Non é mesmo o urbanismo de interior, que é o urbanismo da costa. No caso de que a resolución que se emitirá no prazo dun mes sexa favorable, os veciños poderán ampliar os usos e realizar actuacións ata agora non autorizadas nas súas propiedades. Con bastante retraso sobre as previsións iniciais, o Executivo ribeirense xa ten data para a inauguración das novas instalacións do mercado municipal. Será o próximo 3 de maio. Segundo explicou o propio alcalde Manuel Ruiz, a próxima semana iniciaránse xa os traballos de traslado dos postos e as instalacións frigoríficas dende a carpa ao novo edificio, para que todo estea xa listo para a súa apertura. Confirmar que o novo mercado municipal, pois esperamos podelo inaugurar o día 3 de maio, a súa apertura, sería pois o martes, o primer martes dese mes de maio. Ruiz anunciou tamén que as intencións do equipo de goberno pasan por sacar a licitación no prazo dun mes a xestión da primeira planta. O próximo mes tamén sacaremos a concurso a primeira planta, na cual irán un pequeno quiosco, irá unha zona dedicada a panadería e todos os derivados do que é, digamos, eses produtos, é dicir, desde bollería, desde pastelería, desde pizzería, o que en definitiva quixera o concesionario. Outra parte que é toda a zona de embutidos, que tamén podería ter o que normalmente teñen nunha pizzería, nunha sandwichería ou nunha hamburguesería, e a zona de ultramarinos. Quedará pendente tamén para máis adiante a adxudicación da última planta, a dedicada á restauración. Espero que o próximo mes podamos sacar tamén xa a concurso que é a obra do Centro Homologado de Capacitación Profesional de Hostelería, que constará de 16 cociñas para 16 alumnos e o resto das zonas que exige o decreto, é dicir, desde a sala de reunións, desde a aula polivalente hasta o que son os almacense. Por lo tanto, con eso veríamos por cumplido o que é encher toda esa infraestructura que na última planta levaría o tema dedicado á hostelería, restauración. De a última planta que está pensado en restauración, pois a idea que temos inicial é que en vez de vinculalo a un canon en dinero, pois que o canon poda ser en formación, é dicir, un número de horas para poder en ese centro de títulos homologados xa vinculalo á prestación do servicio de hostelería, co cual xa é un servicio que aforra costes o ayuntamiento e seguramente fai máis atractivo que alguén queira xestionar ese restaurante.
Ribeira acollía esta semana a primeira das xornadas sobre os grupos de acción local do sector pesqueiro que se desenvolverán entre abril e maio en varios concellos de Arousa. Nun concorrido acto que contou coa presenza de representantes de diversos sectores relacionados co mar, a xerente do Grupo de Acción Costeira Ría de Arousa dou conta das novas liñas de axuda enmarcadas no Fondo Europeo de Pesca. Outro tipo de liña é ese aproveitamento sostible do patrimonio medioambiental das zonas costeiras, non? Aquí estamos falando de medio ambiente, entón todo o que sexa protección de praias ou protección de empresas, utilizando actuacións medioambientais para mellorar a calidade de esas infraestructuras, eso podería entrar perfectamente en esta liña, non? Temos unha cuarta liña que é fomento do benestar social e do patrimonio cultural, non? Entonces, aquí entrarían patrimonio cultural, entra tanto o patrimonio cultural como o patrimonio incluso das zonas costeiras, non? Entramos museos, fábricas de conserva que se fan en museos, ou imaginar cetarias que se fan en algunhas infraestructuras que provenían de antiguas infraestructuras do sector pesqueiro. O sea, todo eso entraría como desenvolver o patrimonio cultural, non? O obxectivo é achegar información ás entidades ou emprendedores que queiran presentar os seus proxectos para acceder a estas subvencións que buscan a promoción do mar dende distintas perspectivas. Inicialmente, Costas exixía o pago de 200 euros mensuais polo uso de cada praia durante un semestre por cada escola de surf. Unha contía prácticamente inasumible por estas entidades que acudiron ao Concello de Porto do Son solicitando a mediación ante Costas para conseguir unha rebaixa. Finalmente, o Departamento dependente do Ministerio de Medio Ambiente cedeu parcialmente, autorizando que as solicitudes se realicen por 2 meses en lugar de medio ano e por zona en lugar de por praia. Xa o Departamento de Costas exígelle facer a solicitud. Entón, claro, en principio a solicitud era por 6 meses, entón, claro, que pretendían cobrar 200 euros por mes por playa, ademais. Entón, claro, saltou a alarma porque ao ser 6 meses 200, Costas, unha vez que facías a solicitud, exigía o pago de 1.200 euros a cada escola de surf por cada playa que iban a usar, que non lle permitían o uso de playas, tiña que era solo por unha playa. Nos aquí viñeron aquí ao Concello, claro, nos falamos cos de Costas, tamén transmitimos que era unha barbaridade, realmente, porque eles din que os clubs de surf que son clubs con ánimo de lucro, nós non entendemos que non, porque ainda que cobren aos rapaces por dar unhas clases, é lógico, tamén teñen uns gastos de profesorado e todo. Costas decideu que en vez de 6 meses a solicitud que podía ser por 2 meses só. Entón, para eles, tamén 6 meses é difícil que usen as playas 6 meses, porque moitos tamén son clubs que só funcionan no verán e que no inverno, esos 6 meses facíase moi largo o tempo de solicitud e non era necesario. Chegaron ao acordo que poden facer a solicitud por 2 meses e, así non se agrava tanto a economía dos clubs. O cambio da normativa por parte de Costas únese ao feito de que as 4 academias que existen actualmente no municipio se unisen nunha soa asociación, facendo moito máis asumible a xestión e pago das cotas. A idea deles é xuntarse en un solo club e facer a solicitud como un único club. Entón, claro, tamén estamos en contacto con Costas para que a solicitud que fagan non vaya só a unha sola playa, sino que sea válida para todas as playas do Concello, que teñen que pagar eses 200 euros por mes, pero que o podan pagar como un único club e que podan usar as instalacións todas as playas. Paralelamente, o Concello traballa xa na elaboración dunha ordenanza para regular o uso das praias entre as distintas escolas, favorecendo así unha mellor organización do sector. Eles están de acordo en que hai que poñer un horario para o uso de playas, para que non se pisen unhas escolas que as outras. Tamén comentan que da zona sur da provincia de Pontevedra que veñen moitas escolas de surf porque alá cobranlle, e aquí como hasta agora non cobraban, usaban moitas playas e tiñan dificultades, porque as playas hai moitas, pero, se veñen moitas escolas, hai días que se fan, que se quedan pequenas.
O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia. Porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.